primeiro, creo que nos equivocamos na maneira de plantexar este acto, porque creo que deberíamos estar colocados ao revés. Deste lado deberíades estar vos falando, e os que deberíamos escoitar son esta xente que está na primeira fila. Pero, bueno, montámoslo así. Presidente, vouche pedir un pequeno favor. Creo que non hai cousa máis complicada para un político que é falar sin discurso, porque normalmente tende a meterse en grandes charcos. Pero vou seguir unha máxima que me decía o meu abuelo: cando fales cun amigo, cun veciño ou ben cun familiar, porque os tres términos igualados, debes falar sin dir ningún discurso escrito, debes mirar os ollos e dicir o que realmente pensas. Por lo tanto, se meta a pata, perdóname. Quero lle dar a benvida a este acto ao alcalde de Cea, que aquí nos acompaña, que tamén somos veciños, e, polo tanto, espero non só a colaboración, senón os vos consellos, porque cando unha persoa vota tantos anos, normalmente se é porque o fai bastante ben. Pero tamén lle quero dar as gracias a unha persoa que se me marchou da primeira fila e que anda lá pola terceira. Unha persoa que estuvo ao servicio público, ao servicio dos veciños e das veciñas durante moitos anos, e que o fixo da maneira que il sabía, da mellor maneira posible. E que tamén o demostrou cando il dixo: hasta aquí cheguei, quero deixar a política activa, e marchouse sin facer ruído, tranquilo e relaxado. Pero teño vos que decir, sigue sendo do Partido Popular. Por lo tanto, gracias, Manuel, alcalde. Gracias tamén aos cargos do Partido Popular que aquí están, o alcalde de Vilamarín, que o timo sin sentalo, e os concelleiros do Concello de Ourense que aquí están, e tamén, como non, gracias ao próximo alcalde do Concello de Ourense, que sí que o timo sentado, Rosendo. Pero especialmente quero darlle as gracias a unha persoa que fixemos que cruzar a neve, que é un alcalde dun concello da provincia de Lugo, doutra provincia, dun concello que, por certo, o outro día o presidente novo do partido demostroume que o concello de Lugo, chamado Carballedo, vese desde Amoeiro. Por lo tanto, creo que está bastante cercano. Gracias, Julio, por estar e acompañarme aquí. Moitas gracias. Tamén quero darche as gracias porque ti fuches a persona quizá responsable de que eu chegara aquí. E vouche explicar. Hai máis ou menos 20 anos deixesme a posibilidade de que conocera a políticos de escala grande, tanto na política galega como na política nacional. Pero demostrachesme para que vale a política. Para facer cousas. E para facer cousas polos veciños e polas veciñas do teu concello. Nunhas veces equivocaste e noutras veces acertas. Pero cando unha persoa traballa nunha determinada línea, os veciños agradeceno, e por eso levas 20 anos liderando o noso concello. Pero tamén me ensinaches unha cousa. Ensináchesme que cando surxe un problema ou cando tes algún atranco na vida, tes dous camiños. Sempre hai dous camiños, non hai máis, dous. Os dous camiños que hai é cando tes un problema dicir: isto non me gusta, criticar, pero non damos solución. Por lo tanto, cada vez facemos que ese problema sexa moito máis grande. Pero hai outro camiño. O outro camiño é dicir: non me gusta, dar un paso adiante e dicir: pero eu faría o doutra maneira. Esa é a maneira que ti escolliches en Carballedo. E esa é a maneira e a ensinanza que me diches a min, non solamente para a política, senón para o resto da vida e para todas as cousas que iba encarando hacia un futuro. Hai dúas maneiras de facer as cousas. Unha dicir: non me gusta, pero é o camiño do fracaso.
ou ben dar un paso adiante. E seguramente que nos equivoquemos moitas veces, pero estaremos do lado da solución do problema. Por lo tanto, gracias, porque realmente non solamente me deches formación política, senón que tamén me deches formación como persoa. Pero tamén quero agradecer a unha persoa que timos aí sentada aí nunha esquina, que leva en política 7 anos e medio, pero que os últimos 3 anos e medio realmente foron bastante duros, porque non é o mismo gobernar que estar na oposición, e non é o mismo ser o neno bonito a ser o neno desgraciado do teu concello. Pero, sin embargo, quero che dicir unha cousa, Óscar, non te estás equivocando. Sigue traballando, porque eu creo que o estás facendo ben. Por lo tanto, estar na boa línea, e eu creo que está ben. Tamén quero decirse tanto a ti como a Javier, que Javier acaba de incorporar ao Concello hai unha semana, que máis valen 2 con ganas e traballando que 5 a medio gas. Por lo tanto, eu creo que estamos ben representados. Como vistes antes, hai unha persoa no noso Concello que gustanlle máis os feitos que as palabras, porque normalmente é de poucas palabras e moito facer. Pero, aínda así, como non teño a confianza plena, quero entregar o presidente do Partido Popular de Amoeiro un 10º de lotería. Un 10º de lotería que leva o 777. Para que sexades testigos, nos toca Teno, o presidente do partido. É máis pequeno que ti, pero vou ter conta del que me diría. Como presidente do Partido Popular de Amoeiro, simplemente che digo unha cousa: o seu servicio, presidente. Gracias. Bueno, eu non sei se vos dixeron a que me dices hoxe. Parece ser que hoxe o Partido Popular presenta o candidato a dirixir o equipo que vai levar a ganar as eleccións en maio. Entón haberá que decir quen é o candidato. Parece ser que este candidato ten mediana idade. A miña muller non di o mesmo, di que xa vou vello. Con formación universitaria e con unha experiencia profesional contrastable en órganos de xestión e dirección tanto de equipos como de contas de explotación no eido da empresa privada. máis ben cun entorno internacional ou multinacional. Pero tamén vos digo unha cousa, ten un pequeno gran defecto. Este candidato non é veciño de Amoeiro por nacemento, é por elección. Por elección que e máis a súa muller fixeron nun momento determinado, hai máis ou menos 6 anos, cando decidiron que Amoeiro iba a ser o concello no que iban facer un seu fogar, onde querían que os nenos naceran, que creceran e convertilos en veciños deste concello, sí, non por elección, pero sí por nacemento. Por lo tanto, que quede todo claro que non nacín aquí, pero que sí que vivo en Codeseda número 3, que pase o que pase, elí seguirei vivindo, e que para o que sea menester, alí metedes. Cando o Partido Popular me fixa a proposta de liderar este equipo, moitos de vos preguntaredesvos por que unha persoa que escasamente leva 6 anos no Concello decide dar un paso adiante. Porque había dúas opcións, as dúas famosas opcións. O que hai non me gusta. Entón, que fago? Sufro o que non me gusta ou ben dou un paso adiante e intento cambiálo? A opción que tomei é intentar cambiálo.
Entón, empecé a pensar que xa que o Partido Popular me hacía o ofrecemento de liderar este equipo que nos vai levar a ganar as eleccións, como veía eu o Concello? Cales son os planes de futuro do meu Concello? Cal é o Concello que eu quero? Queremos un Concello residencial, queremos un Concello industrial, queremos un modelo mixto. Hacia onde tiramos? Tiramos pa Ourense? Tiramos pa Tamallancos? Vamos pa Cea? Ou simplemente non vamos a ningún lado? Eu teño claro que Concello quero. Teño claro que hai que facer no Concello. Pero deime conta que o Partido Popular non estaba pedíndome o meu proxecto de Concello. O Partido Popular encargábame unha tarea: xestionar un equipo de persoas para xestionar o futuro do Concello. Nas eleccións non se vota un alcalde. Nas eleccións díselle a un grupo de persoas que son os encargados de xestionar os intereses dos veciños e das veciñas. O proxecto non é do alcalde. O proxecto non é do alcalde de 4 amigos. Non. O proxecto é dos veciños e das veciñas. Por lo tanto, o primeiro que hai que facer é o que olvide o meu proxecto e que empece a escoitar o proxecto de todos os que estades aquí e dos que aquí non viñeron. Porque o alcalde non debe ser alcalde dunha ideoloxía. O proxecto non debe ser proxecto dun partido. O proxecto debe de ser dos veciños e das veciñas. Esa é a maneira que eu entendo de ver a política. E esa é a maneira que eu entendo de facer política municipal. Porque hai unha cousa. Cada proxecto ten un inicio e un final. E cando o final chegue, eu seguirei vivindo en Codeseda e sufrirei o que fixen bon e o que fixen malo. Se a mellor a miña opción de futuro fora chegar á alcaldía e marchar, seguramente que pensaría de outra maneira. Por lo tanto, o primordial é que sexamos valentes, demos un paso adiante e definamos que proxecto de Concello queremos. Entón, nas eleccións de maio non debatiremos se o proxecto de José Sampaio é mellor co proxecto de outra lista política. Debatiremos o proxecto que nós queremos de futuro. É mellor que a outro proxecto que poda vir. Ese é o que se debate. Evidentemente, tamén vades decidir quen é o equipo de xente que vai a xestionar ese proxecto. E iso revalídase cada 4 anos. E esa é a maneira. A maneira non é discriminar as persoas por ideoloxía, por ser homes, por ser mulleres, por ser máis pequenos ou ser máis altos. Temos que pensar en futuro. Porque me doi conta dunha cousa. O pasado non se modifica. Eu non sei se vos dades conta, pero o pasado non podemos operar sobre el. Non podemos facer ningún tipo de modificación no pasado. No presente tampouco. Porque no momento que suceden as cousas, pasan ao pasado. Debémoslo ter claro para non equivocarnos nos erros. Pero no que podemos traballar é no futuro. E para traballar no futuro, o primeiro que hai que saber realmente é hacia onde se vai e como se vai. En maio hai eleccións.